Hola a todos, os da la, estamos de volta. E podedesme creer que tiñamos moitísimas ganas de ver vos xa. Imos arrancar unha nova temporada, pero queremos facelo dun xeito moi especial, en familia. Con vos aí do outro lado, guapos e morenos, e cun montón de amigos superestrelas da música tradicional que van estar hoxe aquí. Con eles falaremos de eso, de música, da tradición oral, da vida, da natureza, do futuro, pediremos de consellos para facelo cada día mellor e deixaremos que nos tiren das orellas se fixemos algo mal. En todo caso, queremos empezar con festa, como é debido, así que estades todos invitados. Vamos aquí a cantar, la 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 con cariño, empeza nova temporada. Efectivamente, para facer unha xuntanza familiar, como é debido, necesitábamos un sitio tamén familiar e decidimos volver ao Muíño Vello de Delio, recoñecédelo. Menos mal que aquí gatos, patos, propietarios, convidados e achegados xa están máis que afeitos á festa, porque con este elenco xa vos podedes imaginar o que pode ocorrer. Distintas idades, diferentes vivencias e cada quen ca súa maneira de interpretar a música tradicional, pero iso sí, todos dispostos a compartir saberes e intercambiar talento. Algúns xa eran vellos coñecidos, pero levaban tempo sen verse. Outros estaban desexando coñecerse porque non se viran máis que na tele. E nós, nos encantados de telos a todos. O principio dos tempos foi Malvela. O principio foi a señora Carme, o principio foi Ana, foi Silvina, foi Cita, e sobre todo foi Uxía tamén. Nos planteábamos un objetivo que era intentar plasmar, dibuixar, mostrar a través da tele as persoas que se dedican á música tradicional ou que dunha maneira están rodeadas, pero dun xeito moi natural. Claro. E a televisión non é unha cousa natural. Queiramos ou non queiramos, hai focos, hai cámaras, hai un montón de técnicos por aquí que ahora, que bueno, non vemos, pero existen. Hai un micrófono aí arriba, hai maquillajes, hai de todo, non? Entón é moi difícil chegar a tal, pero bueno, tú que eres asesora musical, que sabes de música, que estás metidísima nisto hai moitos anos, pois ti nos dirás. Se non estás que tirar das orellas... Non, eu creo que a verdad conseguiu efectivamente... Claro que son moitas horas de traballo, de entrevistas, de profundizar un pouco no coñecemento das persoas, non? Que logo se vai entrevistar ou pois, que se vai traballar. Pero efectivamente se consigue esa naturalidade, non? E logo está a música, que a música sempre é un vehículo maravilloso. Cando está unha música máis feita de xeito moi espontáneo e en directo... Sentistes que o que mostramos en Alalá era desvós? Claro, era nada postito. E o pan de Clara? E o pan de Clara. E Abelino? Eu creo que houve momentos gloriosos aí. Sí. Que foron as conversas de Clara e Abelino. As cousas que contou Silvina, bueno, o canto da señora Carme, eu creo que momentos pues moi entrañables tamén, é moi reflexo tamén do que é a sociedade galega realmente, non? Este fume de Lareira. Vamos a fumarlos todos. Como os chourizos. Vas a cheirar a fume. E as actuacións vai contigo, Clara? Non, justa lle mellora o bar. Ah, e o fútbol. Justa lle mellora o bar, bueno. A ver, vai, as veces, as veces. Como non vas a ver? Estás un artistaza na casa. Si, sí, un artista, si. Sí. Silvina, din todas que é a presumida do grupo. Eres ou non eres? Bueno, un pouquiño, pero creo que non, que algo tamén me poñen. Dixeronme que bailabas moito. Antonio, bueno, Antonio, sí, Antonio. Claro. Botamos un baile, así poñamos o disco, temos o comedor con dúas portas, e un entra por unha porta, outra pola outra, en que se calcetillos. Ah, sí, encontrades un nome, sí, así como nos fillos, ou como sea, en camisón. A incombustible Silvina,
Acordades vos, con ela e con todas as Malvela empezábamos e vaya nervios. Menos mal que estas mulleres encantadoras nos cargaron as pilas e nos quitaron todas as incertidumes lóxicas dun programa que empeza. E aquí estamos, meses despois, para render contas, pedir consellos e preparados para que nos critiquen. Pero un chisquiño nada máis, Teño que decir algo malo. Gustoulle moitos nenos. Viñeron de lesos a conocerme en persona. E comenme viva, que me queren con locura porque ese programa, que lle gustou ese programa, cando viron que lle botei na erva a burra e todo aquí, lá a yegua. O rock and roll, pop en galego e tal, isto de momento non se tocou. E a min gostaría, eu son un home que vai á feira, non? E sorprendete que moita xente do Nosso Señor. Isto é unha plataforma para sacarte adiante, Por exemplo, nos a partir do Alalá, canta xente nos chamou. Porque non solo, este programa solo te saca o que faz, sino saca como vives. Cal é o teu día a día, porque isto tamén é bonito, non? Falar de que hai vida máis alá da Rexifa. Toda Galicia temblou co programa e todo mundo te para e te felicita e te piden, por favor, necesito velo outra vez, quero velo, a copia. Non cambiar nada, estar quietos. Cando chegaba o martes, aí estaba eu, na cama xa antes de tempo. Ás 8 xa estaba na cama, esperando a que salida. Me gustou moito. O que pasa é que se queda como aquel caramelo que che mete na boca e che o quitan, non? Teño demasiadas cousas a criticar, senón a paliza que nos dechedes durante eses días. Coñecer agora. No, esa é unha frase que escoitei moito falando do Alalá. Xa era hora que se dedicara un espacio a unha cultura tan rica como a cultura tradicional galega, non? Na música tradicional hai unha verdade como un templo, que as grandes estrelas son as persoas maiores. Por exemplo, Rosa de Moscoso, que é como unha fonoteca andante. Seguro que todos acordan dela, que é unha maravillosa, que ten unha maravillosa voz. Témola aquí connosco. E tamén temos o seu mellor fan, o que máis acoida. O que eu lle chamo sempre o meu fillo máis novo. Temos a Chisco, que tamén estivera connosco, tamén é director artístico do Fiadeiro. E temos tamén a Xavier, que o conocemos a través dos Estalotes, pero que tamén estuvo moitos anos ligado a cantigas e agarimos. Sí. A xente maior, bueno, non sabrá cantigas modernas como agora, pero do que haxe da antigüedade, das erfolladas, das vindimes, de todo, dos serans, pois mira, é o que hai, é o que sabemos. Non podemos decir que sabemos unha cantiga agora moderna. Ah, perdón, antigo moito. E ti eras consciente, antes de que chegara Chisco e outros moitos rapaces a túa porta, do valor que tiña, o que ti sabías? Non, porque nunca tuve unha persona que lle dera aquel valor, senón eles. Que lle deron valor a minhas cantigas, pero foron eles. Porque eu puñame a cantar no meio dunha abeja. E dicía ao mellor así cualquera, ai, que ben canta Rosa, pero aquilo morría ali. Para non ser moi diferente, cando alguén te canta unha canción e ti a vas a expresarlo nun escenario ou a vas a poñer en calquera un sitio, pois se tú sabes realmente de onde ven, e a persona que te está informando, en este caso, por exemplo, Rosa, te está dicindo, no, este era un canto ás esfolladas, e te conta como era unha esfollada, que facían, que non facían, tú vas a interpretar dunha maneira totalmente diferente, porque te remontas un pouquiño a todo ese contexto histórico. Para non ser o que decías tú, unhas fonotecas, é como coller a enciclopedia inteira, non? Elas guardan o que hai de primario na música tradicional, na nosa música tradicional, sin aditamentos, sin contaminación. Xa, seguramente a última sinalación que o podrá facer, seguramente, porque nós, por moito que recollamos e transmitamos, xa estamos contaminados, pois porque oímos outras músicas habitualmente. É imposible hoxe en día a un neno enseñarle a cantar un alalá, unha foliada. Eles o dan de balde, e se mañá te escoitan o mellor sales nun programa de televisión cantando unha cantiga delas a ritmo de chunda chunda detrás, que xa aconteceu, algún grupo tradicional o fixo, me encantou particularmente, e iso que son do apartado máis tradicional, ves que a xente da quen recuperaron chama por teléfono, que bonito, que tal, o sea, eles son os máis presivos que hai no mundo. Que recollan unha peza túa. Somos os nosos que lle ponemos. A mí experimenten con ela. A mí gustame. E gustame incluso se van ali e canto con eles como unha tonta. A última vez que falei contigo, a parte de estar afónica, que estabas moi preocupada porque iba a salir na tele afónica. Estaba enfadada con Chisco. Así. Máis ou menos. Estaba así... Nunca me enfado con el. Estaba así un poquinho revirada. Facías así un poquinho revirada. E hoxe chegou aquí e dimo mismo. É que me ten abandonada. É que me ten abandonada porque Laura, claro, ten que dedicarse a outras cousas tamén. E non lle facer caso ás vellas. Ao final creanse os vínculos moi estreitos, non? Sí. Non hai nada que me xuna que pasalo ben. Por certo, xa che fixeron un monumento en Moscoso? Non me fan que non quero eu. Non quero tan presentable. Quero estar máis...
escondida. Que tal cando te viron no programa? Moi ben, ah. Non me digas. Os veciños están encantados. Non me digas. Mira, levaron a chamarme por teléfono hasta as 2 da mañá. Hasta as 2 da mañá? Hasta as 2 da mañá. Creo que algún quería ligar, eh? Chamarme desde Suiza. Chamarme desde Brasil. Pero bueno, tamén lle custou moito que miráramos coso todo. Non foi só por mirarme. É o mundo das superstars, Rosa. Debaixo daquel piñeiro o meu amor tá na cama. Cuando se queda dormido o piñeiro sai a rama. Vendo esta imaxe que a música tradicional evoluciona, está claro que evoluciona, pois desde aquelas pezas que nos cantaba Áurea de la Xoso, cando era pequena, cando era unha moceta, hasta cando falamos con Jesús e con os diplomáticos do acordeón, dos gaiteiros de Soutelo, da época dos bailes de salón, con Manuel, que estivemos con eles en a Foliada das Crechas, que é outra versión da música tradicional, ainda que Manuel pasou por moitos sitios, Manuel amigo, e con Xosé Liz, que estaba connosco no programa dedicado a Son Deseo, porque ele é o profesor de requinta do Conservatorio de Música Tradicional. Así que temos un pouco de todo. Quen é o mellor? Ah, mellor é Aue. O mellor é el. No, mellor que no, toca no. O acordeón que, indan que sea con poucas forzas, da sangre. Ollo, que Jesús. Jesús sempre foi moi león. No, pero que la jora mixa non me lía, pero os paso dobles. Vais que xa. Cuidado que me bota ben. A túa gaita primeira, tú vexela, tiña 7 anos. 7 anos, sí. Como cambiou o conto? Quen toca mellor a gaita? Os gaiteiros daquela? No. Eran realmente tan bons os gaiteiros de Soutelo? Ou estes rapaces non no, no, toca? No. A ver. Hoxe superan todo. Hoxe hai moito, dominan moito máis o instrumento que daquela. A tía la lancha máis os maiores? A mí sí, sempre. Sempre, cando conseguimos facer unha festiña como esta, non? E escoitas aí, la, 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 que te subí esa cosa, na, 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 na. En cambio, Áurea, decíame que era que lle resultaba precioso e espectacular o de Son Deseo, sí, por exemplo. O de Son Deseo me encantou. Digamos, a música máis... Me encantou. Evolucionada, non sei se dicilo, máis traballada, máis académica, máis non sei como dicilo. Bueno, que teña moito instrumento, que teñen outras escuelas que non houve nos nosos tempos, que o fan moi ben, moi ben. Eu admiro a xuventú que está a levar estas cousas agora, de verdad. Quérolle. Para sacar estas piñadas.
É verdade que hai moita técnica, non? Hai moita versatilidade para facer medios tonos, pero eu falando con Antón Corral e con Marcos Campos e con oiteiros así, xa non se toca con isto, non? Antes tocábase con esta parte de aquí. Eu antes. A gracia que había antes dos gaiteiros de antes non siga agora. Para hai algún por aí que... Claro, sí, bueno, hai xente que preocupase de intentar... Hai algún que parece unha estatua que non se move, só se move o fol. Solo se move o fol, verdad? Bueno, e hai outra que se move un moito, eh? Sí, pero é para disimular. Toda a música tradicional, somos a xente que estamos metidos neste rollo, os que apreciamos todas estas cousas, os que estamos intentando pues, levantar outra vez o dos heráns e toda esta cousa, e mirarnos coa xente que sabe destas cousas. É que o vosso programa nunca o vira, vino gracias ao Lalá, porque eu nunca o vira o vosso. Claro. Bueno, al menos servimos para algo, para que os veixades as caras os outros. No, de verdade. Oh, para moito máis que eso, para enganchar a moita xente. Sí, para enganchar a moita xente, verdad que incluso, mira, hai un compañeiro meu en Euskadi que cando me preguntou a que hora se emitía o programa, dixe, no, é de 9:30 a 10. Hostia, prime time. Mi madre querida, eso é que é de como se di, de Xare, non? Sí. É de Xare como vai? Pois eu penso que ben, porque mi danai veo, mi danai veo. Tamén había picardía, da verdade. Claro, Jesús era moi pillo. Bueno. Como era? Que te chamaban o neno Jesús? Me dixo... Casi, sí, o niño Jesús. Ten uns ollos azules. Parecía moito, porque eu tiño o pelo rubio e rizo. Era bastante ben feito. Eran os pañales por aí, algo nos contou. Despois era tocaba o acordeón, porque daquela os acordeonistas ou os músicos, sí, as mozas, así. Pois eran fan casa. Ligaban, eso parece un sinón. Daquela millor moza que había co beso no baile, era verdad. Era po músico. Ahora é para o técnico de sonido. Con que nos quedamos, co de antes ou co de agora? Con todo. É que siga. Con todo, porque somos unha. Mentre sigamos sendo unha, que nos dure. Maruxiña, dame un bico que che de dar un pataco. Maruxiña, dame un bico que che de dar un pataco. Non quero bicos dos homes que me cheiran o tabaco. Ale, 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 alam. Ale, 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 alam. Ale, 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 alam. A música apegada á aldea, como a maioría dos nosos protagonistas. Uns estiveron nela toda a vida, outros viaxaron polo mundo, pero tarde ou cedo acabaron por volver, porque a terra debe ser certo que tira.
Pero nada é o mesmo. As casas abandonáronse, as leiras apenas se traballan, non hai seráns, ni se canta las abradas, ni se consomen as noites contando contos ao lume da lareira. A maior parte dos novos marcharon ás cidades, e os cantares e as tradicións que antes ían pasando de pais a fillos estiveron a piques de esquecerse e de desaparecer. Esta fractura entre o mundo rural e urbán pudo ser mortal para a transmisión oral. Pero pasado o tempo, o interese e a curiosidade reapareceu e mozos e mozas comezaron a percorrer aldeas para escoitar os vellos. Debe ser que a terra nunca deixou de tirar e, por iso, algúns, como a Xermán, viven da cabalo dos dous mundos. El traballa nunha oficina pero recupera ca súas mans unha casa no Courel. Pode ser o caso de Pinto Derbón, pementeiro e agricultor convencido que aposta pola modernización para poder vivir non só na terra, senón da terra. E que dicir de Concha, Concha de Luneda, unha enciclopedia de saber popular que defende o de antes a capa e espada. Poñelos de acordo foi misión imposible. Que o concepto da, eso, do apego a terra é distinto, según pasando as xeracións, ou non? No teu caso, Pinto, por exemplo, que traballas na terra todo o ano? Depende. O que pasa é que a terra quere dunha forma ou outra se vives ou non vives dela, a ver se me entendes. Hai xente que, por exemplo, vive na cidade ou vive na aldea, pero non vive expresamente da terra e ve a distinta forma que esta xente que vivimos netamente dela, non? Eso sería Xermán, non? Bueno, non exactamente, tampouco. Bueno, que vives na aldea, pero digamos que non vives da terra. Non vivo da terra, desgraciadamente, porque me gustaría algún día pues, poder vivir deso. Menos. Depende que, a que tipo de concepto de terra... A ver, a ver, xa falar a Concha. Sabedes unha cousa, aquí a Pili sabe moi ben que vivo nunha barraca. Non vive nunha barraca, vive nunha casa. E vimoste todos, vimoste todos barraca. Na tele. É o que se entende por barraca. Entón, ao lado da miña barraca... Vive estupenda. Teño tomates. A xente nova doi o lombo, bueno, Concha, doi o lombo. Eu teño un remedio bo. Eu tampouco, non estou de acordo con ese tópico. Sabes que moita xente maior que di eso. Pues, di eso sí, pero vamos a ver. Tamén lle vai a arvellas. Así eu penso que lle doi máis orvellos. Non, non lle doi máis orvellos. Ai, moitas orvellas que lle doi hasta a lengua. Non é cuestión de máis orvellos ou máis os novos ou menos os novos ou menos orvellos. É cuestión claro. De sacar de productividade. A xente nova, o que non está disposta é a poñerse a javear catro ferrados de terra como claro. Se facía antes. Non. Tú agarras en o mes de marzo. Sí. Tralo esterco. Labra la terra como é debido. Tens que pagar unha máquina. Pero tens que meter máquina. Ai, carallo, logo tú non eres capaz. Que a man botei moita de hoste de patatas, a botei nese este ano. Pero non se lle pode... A gostaríame de que non vires... Non se lle pode pedir, eu, está ben que ti o fajas como claro, te pode. Claro. Está ben, a mí non se lle pode pedir a xente nova sí. Que sigas esclavizada como sigan os vellos de sempre, non. Ah. Poden estar discutindo toda a tarde. Aquí, deixando a un lado un pouco a productividade, o que si é certo que a terra, como decía eu ao principio, está moi ligada á tradición oral. É certo claro, que cando a xente claro. Iba a seitura, e cando a xente iba a poñer as patacas, e cando a xente cantaba. E aí nacían moitas cousas. Ora, non cantamos cando pasa a máquina labrando, pero cantamos en outros sitios, a bailamos en outros claro, sitios, que antes claro, non se cantaba claro. Nin bailaba. E o que temos é que transmitir ay, esta... Ai, se cantaba e se bailaba. Ai, se cantaba e bailaba tamén, agora, non te penses, Era outro, tempo. Non, éramos a mesma xente. Estábamos todos cojonudos, duros e valientes. Bueno, moitos non marchaste para traballar. E íamos moer, e era feliz. Cambiar para que... Se agurán juventú, collen unha mota, corren, carallo, non saben onde van. Estou en Galicia, digo carallo 50 veces. Corren e non saben onde van. Eu digo que sí, que parte do que di Concha é unha parte, e hai outra parte, que estamos non aquí agora, dúas generacións, que detrás ven outra, eu a miña ainda non ven, pero a de Pinto ven. Detrás de... veñen moita xente e veñen moitas cousas e recuperáronse moitas cousas penso... que estaban aí, que a xente non valoraba o... Aquí está a seña Concha, aquí está o rejeifeiro, aquí está o de pandeiro, mus podes darlle ti o sombreiro. La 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 la. Eu dareille o sombreiro, se me queres escuitar. Eres un rapaz moi novo, pensa moito en traballar. Ai la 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 la. O pobre de Xermán, non o deixaron falar. Sinto moito polos tres, pero temos que terminar. Moi ben, moi ben. Chegaron os bombeiros, levaron un sofocó. Es comenzaron a busca, solo toparon limón.
mencionado. El Massimino decía, recoño, este incendio fue intencionado. Tengo un disgusto muy grande. Es cierto que los montes están abandonados, es cierto, pero hay que saber que hay muchos animalcillos en el monte. Hay coelhos, hay pajariños, hay vacas, hay caballerías, había jabalís, había de todo. Y solamente quedaron los carbones. Eso no se hace. El bosque es nuestra vida, es por donde respiramos. El eucalipto es de la gracia de Galicia, chupa agua. Y aquí lo corre lume por ellos arriba que parece que tienen electricidad. Yo digo la verdad, yo obligaría a exterminar los eucaliptos. Estamos queimando la riqueza que tenemos, que le gustaría tenerla en muchos sitios. Y desgraciadamente la gente se da cuenta cuando faltan las cosas y cuando nos falten los recursos que tenemos naturales, ahí es donde nos vamos a dar cuenta. Nunca estuvimos tan cerca. Y si estando tan cerca vale para que contribuyamos o nos conciencemos de que esto es importante, pues bueno, el monte que se queimó, hábemelo recuperar. Pero las conciencias que conseguimos ganar, que vayan por bien ganadas. Este verano sufrímoslo especialmente. Otro día pasé por la zona de Herbón y tengo que decir... En Herbón no quedó nada. Quedó nada, eso vino. Ardeu estos cementerios. Impresionante. Estos cementerios, increíble. Yo pasé por allí y de verdad que una cosa. Yo vuelvo a reiterar, escoito siempre na prensa, escoito na televisión, escoito na radio, en mil de unos medios de comunicación, que no hay trama. Bueno, si no hay trama... No voy a decir palabras, además, palabrotas, más estamos aquí en Galicia, como ya. Si no hay drama, ¿cómo aparecieron cartuchos en el monte? ¿Cómo los que estábamos apagando o lume en el monte estábamos por los lados, escuchábamos detonaciones? Que esto upaba y salía una lengua de lume para arriba. Si no hay drama, ¿por qué se dio tantos incendios, tantos focos de lume al mismo tiempo en degenerados? Ladrones. Degenerados o gente que pagaba. Cando arde monte... Claro que é difícil demostrar, que é moi difícil demostrarlo. Tamén é moi difícil demostrar que hai mafia, pero actúa, non? O que é evidente é que a todos nos chegou... É normal. Concha, pero... dixo que casi ten que ir a urxencias. Eu fui. A mí levaron urxencias e estuve entristornada, unhas poucas de horas. Pero quedamos todos como moi descompostos, non? Dermos claro, queime. Porque, sí, dermos queime. É que nos queiman a vida, estamos queimando a nai. Como somos tan malos de queimar o noso país, non? De decir, pero joder, ¿cómo podemos queimar este país, no? Xa non me vou meter en intereses de nada. ¿Cómo podemos ser tan malos de queimar esta terra? Cuando no me alumbra.
acompañan este niño. O escoitábamos Fisterra, precisamente con esas imaxes terribles, e con José, que tamén, de José Cortizo de Barro Darén, do grupo Barro Darén, que estivo moi no medio de toda esta historia do lúmeno, porque Cerdedo foi un sitio moi castigado, foi noticia, desgraciadamente, por... Foi moi castigado, a zona non sei concretamente o que é Barro, non, ali tivemos suerte, pero a zona que é o Concello de Cerdedo foi moi castigada. Esas imaxes terribles mesturadas con esa música, bueno, pues quizás nos afloren a todos moito o sentimento, non? Pero é certo que sin música, sin nada, un miraba para o monte, sí, e poñíase o pelo de punta, non? Bueno, iso, iso me cae o ánimo de tal maneira, ver unha cousa, ver a naturaleza castigada de esa forma, de esa forma tan salvaje, Eu creo que é un crimen, pero un crimen con mayúsculas, non? Porque iso non é queimar un árbol, é queimar un paisaje, que está aí, que é a naturaleza, que é a nosa nai, a naturaleza é a nosa nai. É algo que non ten sentido, e está feito por unha mente, desde logo, que non ten moito sentido. Non encontra moita explicación. Non, non é fácil de razonar. Non hai xa que buscar de explicación. É dicir, o que queima un monte, que é unha persoa que non ten sentimentos, e se xa, como se xa, non hai nin colores, nin política que valga. Bueno, que temos agora que buscar solucións. En Cerdedo, precisamente, hai unha experiencia piloto de voluntariado. Pois aí apareceron os voluntarios, que por certo día xuntáronse 52, ali o Teleclub, ali armamos unha pequena festa tamén, un recibimiento, non? Creo que se emocionaron moito tamén os voluntarios. Creo que se emocionaron moito tamén. Emocionamos aí unha de Zamora, unha de... Non, ali que cantamos... Te imagínate, que ves de non sei donde e aterrizas en Barro Darén. Non me extraña. Ti sabes, o toniño, aterrizas en Barro Darén e de repente toda esa generosidade. Barro Darén se emocionan os voluntarios que ven de fora e os que somos voluntarios de dentro. Foi emocionante. Que vamos a Barro Darén a facer unha festa e te quedas tan abraiado vendo que é ali... Unha viña ribeira e pasei por Almuzara e no alto de Soutelo bate uma neve se une a, digamos, a parte máis profesional da música tradicional coa parte, coa parte máis humana. Máis humana. Porque é justamente iso, que a música tradicional, se algo ten moito, moito calor humano, é moito de contacto. E así como son as recollidas de campo, como son os programas que vos fixestes, que si o Alalá, como espectador da Televisión de Galicia, non? A mí, se hai algo que me gusta do Alalá, é precisamente que parece que estás na túa casa. No meu caso, sí, cheguei a facer adicto ao Alalá, non? Son unha nova enfermidade, adicto ao Alalá. Sí, sí, eu son adicto ao Alalá. E nese aspecto, creo que a clave está aí, en que hai contacto humano e que a relación é directa,
E si algo ten de bonito a música tradicional é eso, en que por un, digamos, de boca en boca, nos imos coñecendo todos e somos neste momento unha grande familia que está composta de muitísimas aldeas, como ben estades comprobando, non? Sí. Queren caña, pois empezo eu agora. Que me contraten a mí, que voten fora presentadora. Ei vai, ei vai, ei vai, carai, vai, vai. Porque fixeron o programa pa 4 vellos e 4 vellas. Ei vai, ei vai, ei vai, carai, vai, vai. Cruza noite coa filha, noite coa filha, noite coa filha, noite coa filha. Ai, non estou de acordo, mira que eres tunante. A ti como che vai o bravo, eres un raudo ignorante. Ei vai, ei vai. Pola miña cominencia, si xuntaremos nenos xuventude e experiencia. Non se vaya co este home, solo dice tonterías, xuntarán a experiencia coa baja bundería. Ei vai, ei vai, ei vai, carai, vai, vai. Entrepastaremos momentos sencillos e comeremos lo polvo, hay el toque de palillo. Ay, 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 ay. Hai 15 anos, allí digo a esta tropa, e dende que andamos xuntos, ningún día bajao a copa. Ei vai, ei vai, ei vai, ei vai. Acaba de dicir, e aí a cousa foi sincera, eu non pago unha copa que me dio ca camarera. Ei vai, ei vai, ei vai, carai, vai, vai. Unha noite coa filha e outra noite coa nai. Pois amigo, meu pintiño, ela terá que decidir, porque xa quedou comigo para a hora de salir. Ei vai, ei vai, ei vai, carai, vai, vai. Salir contigo, ay, a mi hijo no me importa, yo esperaré en afuera, a ti no colles por la puerta. Ey, vai, ey, vai, ey, vai, caray, vai, vai. Ay, no muño de este delio, no so delio, e o dono, e mellor que terminemos que o do acorde os aten sono. Ey, vai, ey, vai, ey, vai, caray, vai, vai. O pintiño elegante viu peiteado e con blusa, esa fala ben da viagra, ben se nota que la usa. Ei vai, ei vai, ei vai, carai, vai, vai. Teñovos un apuro, xa vos teño que deixar. Vou a pejar unha carreira porque teño que orinar. Ei vai, ei vai, ei vai, carai, vai, vai. Unha noite coa filha e outra noite coa nai. Pois daquela rematamos, isto vai de maravilla. Que me debo toque de Dios, xa están feitas as tortillas. Ei vai, ei vai, ei vai, carai, vai, vai. Unha noite coa filha e outra noite coa nai. Estábamos antes recordando a primeira vez que viñemos, que facíamos aquel paripé, acordaste, que eu petaba na parte de día. Están todos. Estábamos pensando en repetilo, pero che digo, está, que me dirías agora? A idea foi de tu niña, que un día antes de cara. Dixo que xuntámonos xa cando pete na porta, dicimos, pero outra vez aquí, cara. E non che teño dito, que pintas tú aquí? Os pesados da Lala aquí. Mira que pesada tía esta.